En definitiva, o dito, sempre aplicándose o conto das administracións e das legalidades que hai que sempre manter dende a propia administración. Cambiamos de asunto para chegarnos a unha operación que empeza mañá, e é a Operación Kilo, a operación de Cáritas Parroquial. O igual que en campañas anteriores, Cáritas Parroquial da Estrada anuncia a posta en marcha da campaña de recollida de alimentos non perecedeiros denominada Operación Kilo, que son, con excelentes resultados, unha das campañas que ven coincidindo anualmente cas datas navideñas. En colaboración con diferentes centros comerciais e educativos, entre as semanas do 1 de decembro, é dicir, dende mañán e ata o 7 de xaneiro do 2010, estableceránse na estrada os denominados puntos de recollida solidaria, en torno a 15 puntos de recollida, a fin de facilitar a participación dos veciños facendo efectivas as súas donacións en calidade de alimentos non perecedeiros. A iniciativa, xa consolidada na estrada, constitúyese como estrategia fundamental para o mantemento do servicio de contribución á manutención familiar que dende Cáritas a Estrada ven paliando situacións familiares ou de risco social en previsión para a anualidade do 2010. En canto aos puntos de recollida solidaria son os supermercados Freud, Día, Familia e Gadis, as tendas de alimentación, Chedas, Mucha, Sofía, García, a Santiaguesa e a Taberna de Uzande, e os colexios de Figueroa, Lourdes, Pérez Biondi, o Foxo e tamén o colexio de Oca.